Os alumnos do Bradoiro Taume afondaron esta mañá a nutrición saudable. O alumnado de cociña asistiu a unha charla sobre este tema impartida pola empresa ribeirense a arte da saúde. O pasado mes de outubro botou a andar unha nova edición do Bradoiro de Emprego Taume no que colaboran os concellos de Ribeire por todo son. Unha vintena de alumnos están xa a formar en confección de redes en cociña. Estes últimos tiveron esta mañá unha xornada diferente, xa que recibiron unha formación na que se aprofunda na nutrición saudable impartida pola empresa Ribeirense A Arte da Saúde. La charla que le vou impartir va a ir sobre creación de menús saludables con toda a higiene, intolerancia, sobre todo para colectividades, para que ellos puedan gestionar os menús de forma saludable e tamén con todo lo que é la normativa que puxo foco nos alérgenos e todos os produtos que os poidan conter. Voy a implantar toda la formación para que sepan cuáles son os alérgenos e como tienen que gestionar en la cocina las manipulaciones para poder llevar a cabo produtos que non contengan alérgenos. Quen tamén xinalou os alimentos que entran dentro desta lista de posibles alérgenos e que hai que ter en conta ahora de preparar un menú. Básicamente son los mariscos, los pescados, el gluten, los láteos, está mucho ahora también la soja. Hay una lista de 14 alérgenos que tienen la obligación, todos los que manipulan alimentos, tenerlo en cuenta para, si tienen algún comensal que tenga una alergia o una intolerancia a ese alimento, tener que cocinar de una forma especial y sobre todo tener unas medidas de higiene muy específicas. Todos estes puntos foron anotados polos alumnos do Bradoiro de Emprego Taúmes que se están a formar en cociña para ampliar a súa formación neste ido.